Ben, boas tardes a todos e a todas. Imos dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación deste mércores 23 de outubro de 2024. O primeiro punto da orden do día é a toma de posesión do conselleiro Francisco Rei Grille como conselleiro do BNG. Recibida da Xunta Electoral Central a credencial expresiva de que don Francisco Rei Grille foi designado conselleiro do Consello de Rianxo por estar incluído na lista de candidatos e candidatas presentada polo Bloque Nacionalista Galego ás eleccións locais de maio de 2023 en sustitución por renuncia de don Xusto Xosé Ordóñez Figueira e presentadas as oportunas declaracións sobre bens e de dereitos patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividade conforme ao establecido no artigo 75.7 da Lei 7/1995 de 2 de abril, procedemos á promesa ou xura do cargo conforme á fórmula contida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. Que se achegue o candidato, por favor. Xura ou promete, pola súa consciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro con lealtade ao Rei e jardar e facer jardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Prometo ser fiel ao recollido no sempre en Galiza en todos os meus actos nesta corporación. Benvido á corporación. Pasamos agora ao segundo punto da orden do día, que son preguntas diversas a formular polo Grupo Municipal do Partido Socialista. Faremos, como é costumbre nos rogos de preguntas, darei un turno de intervención para que se formule o que se considere. Dareille palabra despois aos restantes grupos da corporación para que interveñan se o desexan e a continuación pecharei eu o turno de intervención e daremos por concluída a sesión. Por tanto, ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas as presentes e as persoas que nos ven das súas casas. Se nos pode matizar un poquinho máis o funcionamento, se temos que facer pregunta a pregunta e vai ser pregunta a resposta, ou se facemos todas as cuestións de forma continuada e despois se responden de forma conxunta. Como dixen, ten a palabra o grupo, despois interverán os outros grupos se o desexan e pecharei eu por rematar a sesión. Gracias. O motivo da solicitud da convocatoria deste pleno extraordinario é por o que vimos expresando ao longo deste ano de legislatura, que a falta de transparencia que ten este goberno de Rianxo en Común, que dirixe vostede, e o que solicitamos é que haxe unha rendición de contas á veciñanza e que podamos ter claros certos aspectos que por moito que expliquemos e por moito que solicitemos información escrita e por moita información que lle pidamos ao grupo de goberno, pois non a obtemos. E como tal, entonces nos corresponde solicitar un pleno extraordinario, así o fixemos, e estamos aquí para facerlle as seguintes preguntas. Queremos saber como están o estado das contas de 2023, unhas contas que ao noso criterio pois xa debían de estar máis que feitas, entregadas aos distintos grupos, máxime cando este ano se aproba un orzamento en xullo e entendemos que o documento de referencia pois debería de ser o 2023 e non a conta de 2022 como presentaron. Outra das cuestións que se lle plantexan como pregunta é cal é a situación na que se encontra o servicio de atención temperán. É dicir, a día de hoxe, a primeira noticia que hai pública no Concello de Rianxo sobre ese servicio é a feita hoxe por vostede, cando xa era Voz Populi, ademais que ese servicio xa estaba implementado, xa estaban as familias contactadas, xa había panfletos entregados en determinados establecementos,
e en cambio a corporación pois, non tiña información ao respecto, e nos extraña ademais porque a corporación actual cando ten algo que contar, ainda que sea atarse os zapatos, pois xa o publica, incluso moitas veces antes de atalos. Entón nos extraña cal é a situación que se plantea e o que temos que facer é preguntarlle que nos explique cal é a situación sobre ese servicio. Outro dos puntos que nos dé a información sobre o centro de día. Volvemos a ver información publicada, evidentemente xa levamos expresado que non hai xunta de voceiros, non hai información fluida cos grupos municipais, e entonces, bueno, o que nos queda é facer este tipo de exposicións e que nos justifique hoxe cal é o traballo que está facendo o grupo de goberno con respecto ao centro de día. O punto 4 sería a explicación de en que situación está o suelo industrial en Rianxo, cal é os procesos que están vostedes levando a cabo para conseguilo, porque o que vemos son exposicións en prensa, en redes sociais e, aparte, información difusa e que non concreta as accións que fan proxectos, investigamos, propoñemos, pero non concretan absolutamente nada. E o punto añadido a este que de solo industrial é que nos informe de forma exacta e fehaciente cal é a situación do proxecto de Stolzy Farm en Rianxo. E xa para finalizar, outro dos puntos a xustificar era as obras do post-2024, en que situación están, e sobre todo tamén as obras dos post anteriores, desde o 2019, creo que se licitou algunha obra, dos que nos digas un pouquiño cal é esa situación, por que tanta axilidade na licitación agora. Nos creemos, basicamente, que se debe á contratación dunha persona para executar exactamente ese traballo. A contratación de Vanessa Reboredo a finais de 2022 é o que marca un pouquiño a situación de tanta premura nas licitacións, e que nos explique obras concretas como son que pasa co Centro Cultural de Tragoña, que pasa ca obra da Pousada, que pasa co Pabellón Municipal de Rianxo e que pasa ca obra de Quintáns. Bueno, son unha serie de situacións que lle preguntamos de forma escrita e non temos resposta. Por lo tanto, a convocatoria deste pleno extraordinario pois ven un pouquiño para que nos expliques e nos poder darlle traslado á veciñanza das cuestións que se nos plantean en torno a estes temas. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG, se queren intervir. Non sei o Partido Popular se quere intervir. Sí, moitas gracias, alcalde. Darlle a benvida a Fran. Benvido aquí á corporación, bueno, no que podamos axudar, aquí estaremos. Nada, con respecto ás preguntas que trae o Partido Socialista, pois nada, insistir, bueno, en que poida contestarlas da mellor forma posible. O tema das contas do exercicio 2023 sí que é prioritario saldalo, sí que me consta que está traballando as persoas dos departamentos de contabilidade aquí do Concello nestas tarefas. Bueno, espero que isto se solucione, se traian os números canto antes. Sí insistir en conversas que xa tivemos previamente, en que sí que sería interesante marcar as pautas de facer as previsións de gasto con antelación a ano anticipado. Como máximo, por exemplo, para o ano 2025 intentar ter as contas, os presupostos para no mes de xaneiro, para así ter o resto do ano para ir analizando e ir consensuando esas partidas de gasto e ter un balance anual correcto e non como se estaba facendo ata agora. O tema do servicio Temperán, da implantación do servicio Temperán, pues bueno, espero que nos aclare o tema. Este sí que está en licitación previo a que se adxudique. E nada, doy o seu paso para que nos conteste. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Vou tratar de responder brevemente as distintas cuestións. A primeira delas, entendo, cando se pregunta polas contas do 2023, que se refire á liquidación do exercicio 2023. A liquidación do exercicio 23 ou a conta do exercicio 22. En todo caso, en ambos casos a resposta é a mesma, é dicir, conoce perfectamente cal ven sendo nestes últimos meses a situación do departamento, un departamento que, bueno, por distintas cuestións a día de hoxe en canto a personal está atravesando unha situación
difícil, o cual non foi impedimento para sacar adiante durante este exercicio, pois saían os orzamentos do ano en curso ou outra serie de cuestións que demostran que, aínda que con esas dificultades, pois dende aos traballadores e traballadoras do departamento se ven facendo un esforzo moi importante para sacar adiante o traballo do día a día, non? Con todo, hai certas cuestións como estas que se comentaban, que se poden ver que se poden sentir perxudicadas ou que que se están abordando quizás con algo máis de retraso que en outras ocasións. En todo caso, nada que nos poida levar a preocupación, é dicir, nas próximas semanas, con toda a seguridade, eso estará resolto, traerá esa liquidación, poderemos falar dela e pecharemos o expediente, pero insisto, saben, ademais, non ten moito sentido afondar neso, saben que a situación do departamento por cuestións de incapacidade temporal de algún dos traballadores pois nestes últimos meses é a que é, e ademais non só é a que é, senón que se fixo un esforzo non só por parte dos outros compañeiros para manter a carga para seguir asumindo a carga de traballo, senón que ademais tamén se fixo un traballo por parte do goberno e por parte do Consello para tratar de paliar esa situación na medida posible, buscando eses recursos humanos noutros consellos ou buscando axuda en outras partes, sempre con dificultades para conseguilo, pero a día de hoxe fomos quen de firmar un convenio co Consello de Boqueixón, como saben, para que nos prestara axuda. Houve reincorporación de personal a través das listas que se xeren con estabilización, que nos permite tamén botar man de xente para que nos axude a aliviar este problema. Por tanto, esa é a situación, conócena perfectamente e é normal. Falaba noutro punto que o que ten que ver ca rapidez en licitar certas obras se trata única e exclusivamente a que ese departamento ten máis personal. Bueno, pois da mesma maneira que cando o departamento, polos motivos que sean, pois sofre unha perda de personal, tamén se ve afectado no traballo. Por tanto, nin nunhas cousas é un gran mérito do goberno nin do Consello en xeral, nin en outras ocasións de mérito nin drama ningún, non? O seguinte cuestión pola que preguntaba é o servicio de atención temperá, do cual o único que lle podo dicir a día de hoxe é o que nós mesmos acabamos de saber, non? No día de onte, a través dun correo electrónico, notificáronos dende a Consellería de Política Social a concesión dunha subvención por importe de 290.000 euros que nos permitirá poñer en funcionamento este servicio despois de proceder administrativamente como corresponderá, pero, insisto, unha información que recibimos onte vía correo electrónico. Está previsto que ainda a semana vindeira se publique no Diario Oficial de Galicia a resolución desta orde de subvencións que saiu a finais do verán e que decidimos acollernos a ela e, afortunadamente, resolveron favorablemente para os nosos intereses. Entón, daremos os pasos necesarios para poñer o servicio en funcionamento a maior brevedade posible, non? Hasta a fecha xa se fixo un traballo moi importante e fundamental para esa finalidade, que foi establecer contactos con distintos ámbitos, fundamentalmente o educativo e o sanitario, con servicios de pediatría tanto do municipio como da área sanitaria, para conocer con maior detalle cales poden ser as necesidades das persoas potencialmente usuarias deste servicio no noso Consello, para que todos os pasos que temos que dar a partir de agora, algúns dos que xa demos, pero fundamentalmente os que temos que dar a partir de agora, que teñen que ver co regulamento do servicio, que teñen que ver coa licitación do servicio, que teñen que ver co día a día, pois os traemos dunha maneira máis firme e con unha maior solvencia, non? Entón, para iso se fixo ese traballo previo, conseguimos que nos deran esta subvención. É moi raro que estas subvencións se dean para a creación de novos servicios, normalmente van destinadas a manter os que xa existen. Tuvemos a sorte de ser un dos novos servicios que se crean en Galicia, un dos poucos novos servicios que se crean en Galicia de atención temperá vai ser en Rianxo. Por tanto, un momento para estar contentos, pero un momento tamén para sentarnos a iniciar o traballo que nos permita poñer o funcionamento en marcha ao 100% a maior brevedade posible, non? Falaba tamén do centro de día, sabe,
ainda que o pregunta, sabe perfectamente cal é a situación do centro de día, porque non ven sendo a mesma situación, lamentablemente, dos últimos anos. Non? Fíxose por parte deste Consello un esforzo moi importante para adquirir un inmoble para acoller un centro de día, decisión, ademais, arroupada pola unanimidade do Pleno da Corporación cando se deu dar ese paso. E a partir de aí o que se fixo foi poñer a disposición da Xunta de Galicia ese espacio para crear ese centro de día. Non? Desde que se fixo, a resposta por parte da Xunta de Galicia foi sempre a mesma, unha resposta que nos orzamentos que vimos de conocer para o ano 2025 non cambia. Entón, nós o que decidimos foi tratar de ir dando pasos para nós mesmos ser quen a levar a cabo as reformas oportunas nese inmoble para destinalo ao centro de día. Non é competencia do Consello, xa non é competencia do Consello asumir ese esforzo, como xa o fixemos, non é competencia do Consello tampouco asumir o esforzo da rehabilitación, como incluso estamos dispostos a facer, pero tampouco é competencia do Consello decidir onde pode ou non pode haber un centro de día. Eso é competencia exclusiva da Consellería de Política Social. Entón, para conseguir o seu visto a praxe, necesitamos primeiro a redacción dun proxecto no que recollamos o que queremos facer, aonde queremos chegar, presentarlo, que nos den o seu visto bo e a partir de aí empezar a facer as reformas oportunas. Non? Ese é o traballo que se fixo, ese é o traballo que queremos no que queremos seguir traballando. Estamos á espera neste momento de que a Xunta avale ese proxecto para empezar a dar os pasos pola nosa conta, destinando as partidas que podamos destinando os nosos recursos humanos do Servicio de Obras a levar a cabo as reformas, coa finalidade de, a maior brevedade posible, dispoñer dun espacio que teña autorización para ser centro de día e a partir de aí outro paso importante, que será falar da súa xestión. Non? Pero vamos ir paso a paso con ese objetivo que veño de dicir e con unha finalidade clara. Falaba tamén do solo industrial en Rianxo, cal é a situación, outra cuestión que, ainda que traio hoxe aquí para preguntar nun pleno extraordinario, conoce perfectamente, non só conoce cal é a situación dun solo, senón que tamén conoce, porque o dixemos por activa e por pasiva, cal é a posición deste goberno en relación ao chan industrial. Saben perfectamente, e así o defendemos sempre, e nese sentido estamos traballando, que apostamos por crear novo chan industrial nunha localización distinta ao do actual polígono. Con esa finalidade estamos a traballar, con esa finalidade vimos traballando nestes últimos meses, pero neste asunto e nos outros que saían en moitos outros. Entón, vamos explorando distintas posibilidades, vamos falando cos equipos técnicos que nos asesoran onde é máis ou menos factible levar a cabo ese traballo, pero ademais tamén os acaba. Non acabou todo o traballo no polígono industrial que a día de hoxe xa chegou ao seu tope en canto á venta de parcelas. Nas parcelas que a día de hoxe están ocupadas, seguimos tramitando licencias para construcións de naves, seguimos tramitando outra serie de procedimentos sobre proxectos que están en marcha, de distinta índole. Un deles, este que comentaba, que me pregunta cal é a situación do proxecto de Stolzi Farm. Debe usted preguntarlo a Stolzi Farm, cal é a situación do seu proxecto. Máximo porque non lle vexo gracia, máxime porque sabe perfectamente, é público, o Consello da Xunta fai algo menos dun ano foi quen fixo a declaración de interés estratégico deste proxecto. Non? A partir de aí, quen avalou ese proxecto non foi o Consello de Rianxo, foi a Xunta de Galicia, que permiteu, ademais, que ese proxecto se levara a cabo sin ter en conta unha serie de preceptos que as nosas ordenanzas municipais recollían. Entón, a partir de aí, o noso traballo é de tramitación urbanística dunha serie de autorizacións, pero que prácticamente nos veñen xa ditaminadas con esta declaración. A información que este Consello conoce por parte da factoría é a mesma que todo o mundo conoce, ou que a factoría quere facer pública, é dicir, que a previsión que teñen é de empezar uns desmontes de terra a maior brevedade, falan de principios do ano próximo, que a intención que teñen é ter a factoría rematada en funcionamento a finais do ano 26, que esperan
crear un importante número de postos de traballo directos neste Consello e moitos outros de maneira indirecta. Estamos moi contentos e moi satisfeitos de que elixiran o noso Consello, de que todo vaya ben. Nos estamos tratando de o que depende de nós, os prazos que dependen de nós, que non, bueno, que os abordemos dunha maneira razonable, e así estamos. De momento, retrasos na implantación da factoría por cousa do Consello de Rianxo non houbo, e todo sigue en marcha. O proxecto que no seu día presentaron á Xunta de Galicia, que conseguiu ser declarado desa maneira, é o que vai adiante. Entón, insisto, a Xunta de Galicia, ademais, o proxecto someteu a exposición pública. Entendo que poden consultar se quixeran e conocer como está. Moito máis non lle podo dixer. E por último, falaba de distintas obras do POS. Podemos falar incluso de moitas outras, non só as do POS. Nas do POS, a día de hoxe está en marcha unha actuación en Quintáns que leva moitos meses en execución, como sabe. Falamos delas en distintos plenos. Tiñamos unha previsión, tanto nós, como a dirección facultativa, como a propia empresa, de remate desa actuación fai xa un tempo, pero o que se comprobou foi que a dureza do terreo no que se desenvolve o 80% da obra, pois non nos permite avanzar ca rapidez que quixéramos, está claro. Incluso non só utilizan a ferramenta habitual, senón que incluso están optando por outra serie de axudas técnicas que tampouco non lles están permitindo avanzar coa velocidade que lles gustaría, non? En todo caso, todo vai ben, estáse desenvolvendo sin ningún tipo de problema, máis alá, evidentemente, que os prexuizos que lles poida causar a algún veciño cando están traballando diante da súa porta, pero en todo caso a obra estáse desenvolvendo ben, según o proxecto. O que queda prácticamente era, no día de hoxe, que pasei por ali, acabar empalmar un tramo da rede de abastecemento, encamiñarse cara ao bombeo que queda pendente de facer xa no cabo, tapar con formigón unhas gabias que estaban pendentes e proceder a iniciar a pavimentación do núcleo, que esperan facer, se cadra, xa na semana próxima, que creo que dan bo tempo, non? Unha vez que remate esa actuación, pasaremos a abordar a dotación de abastecemento no núcleo da casilla. Esa, tendo en conta as cotas que hai en proxecto e tendo en conta a experiencia, pois non deberá dar eses problemas en canto á dureza do firme. Supoño que se desenvolverá moitísimo máis rápido. Despois pavimentará a totalidade do núcleo como estaba previsto en proxecto e remataremos a obra nun tempo bastante máis rápido que esta. E a partir de aí pasaremos a outra obra, que é a dotación de abastecemento en 3 puntos da parroquia de Tarajoña. Entón, moi probablemente no primeiro trimestre do ano próximo temos estas 3 obras xa moi encamiñadas, non? Do POS falábase do ascensor do Centro Cultural de Tarajoña, que era a actuación fundamental que se fixo ali, que xa está rematada, nada máis que queda pendente que de industria lle den o visto bo o ascensor para poñelo en funcionamento. Fixose o trámite oportuno, estamos á espera de que a industria dé o visto bo e se proceder a que este operativo, pero instalado está e todo o demais está. No pabellón, que tamén foi financiado co POS, no pabellón municipal de Rianxo, a obra rematou a mediados do verán. A partir de aí detectouse unhas goteiras no teito, que lonxe de ir a menos foron a máis en algún punto. O que se fixo foi, por suposto, notificar a dirección facultativa e a empresa. Houbo distintas xuntanzas con eles para ver a situación. Están pendentes de volver a revisar a cuberta un día destes de bo tempo, probablemente tamén a semana próxima, tendo en conta as previsións, e acometer as reformas que fagan falta. A empresa é conocedora, como non podía ser de outra maneira, no caso de que o que se faja non resolva o problema. Temos da nosa man a garantía que no seu día se depositou, temos da nosa man interpoñer as accións no ámbito judicial que correspondan para levar a cabo os traballos que teñamos que levar a cabo para solventar o problema, se é que persiste, e pouco máis, como en calquera outra actuación faríamos, non? Non son do POS, pero hai outras obras que se están executando neste momento. Vimos de executar unha pavimentación
nos accesos ao polígono de Andalaxe ao Monte Grande que se executou sen problema ningún e se rematou. Nas próximas xornadas iniciaremos tamén a pavimentación dun tramo da pista que une un kilómetro antes do núcleo de Cerqueiras aproximadamente. Están en marcha distintas actuacións sufragadas ca orden de subvencións de embelezamento do litoral que nas próximas semanas se executarán. Non sei se deixo algunha pendente, creo que das obras que temos en marcha para estes días é todo, non? Deixaba unha, que se me acordar, que era do post tamén, que é de Vilasún, que tamén está no seu tramo final. Estas instalacións das redes están finalizadas, queda pendente poñer a depuradora no seu sitio. A depuradora onde está prevista é unha zona moi húmeda e demais, e ten unha serie de dificultades, pero o que ten que ver coa instalación das redes na aldea está finalizada. Queda proceder, por tanto, á pavimentación dos tramos que se afectaron da estrada, e pouco máis quedará resolta tamén nos próximos días. Inmediatamente se irá a licitación tamén a renovación da iluminación do paseo marítimo no seu primeiro tramo, alrededor de 30 luminarias que se renovarán do primeiro tramo, que estaban de un post de un exercicio anterior, e inmediatamente despois irá a licitación da fase 2 e da fase 3 que aprobamos no post do ano 24 a principios de ano. Entón, eso é un pouco o repaso das actuacións pendientes. Se quedou algunha, pregúntame en calquer outro momento e xa está. Entón, con isto damos por dixeno ao principio que lle daba o turno de intervención aos grupos e que pechaba eu, por tanto non imos ter turno para poder replicar a exposición que fixo o alcalde, porque, entre outras cousas, nadie nos informou sobre o funcionamento de que iba a ter este pleno extraordinario, cando o normal entendíamos que a exposición das preguntas e das cuestións que se planteou sería o alcalde o que fixera esa valoración inicial e os grupos poder presentar as nosas alegacións ao que vostede está dicindo, porque a sensación que estamos tendo é que non nos respondeu absolutamente nada. E que todo o que escoita o pleno parece que o Partido Socialista de Rianxo xa sabía todo. E fixemos isto para que? Para un paripé? Non nos parece xusto. Entón, o normal, e por acordo, ademais, xa que o vostede o trata como preguntas e como preguntas escritas, no acordo que temos os partidos, o grupos municipales, temos turno de réplica cando se envían preguntas por escrito. Entón, entendo que teñamos o noso dereito de ter a réplica ao que vostede está dicindo, exactamente para evitar eso, que a sensación que teña a xente é de que o Partido Socialista non quere que se fixera ninguna desas obras, ou que este en contra do centro día, ou que este en contra de todo. E esa non é a sensación que queremos transmitir. Ao contrario, o que queremos transmitir é a transparencia que ten que ter un goberno ca veciñanza e cos grupos municipais. Fantástico. Xa lle dixen ao principio como iba a ser o funcionamento do pleno, que iba a ter lugar as súas intervencións, que iban poder intervir os outros grupos se o quixeran, e que iba a pechar o debate. Así vai ser o pleno. En apenas unha semana temos outro pleno, pode seguir formulando o que considere. Entonces, dentro dunha semana temos outro pleno. Si quedou algo no tinteiro poderá preguntar. Xa tivo lugar unha segunda intervención cando lle dixen que non iba a ter, e con isto damos por rematada a sesión. Respóndanos. Con isto damos por rematada a sesión. Pero responda usted, o traballo seu, este pleno é para responder.